Para o último día en Delhi decidín vir ao templo Lotus, que está aquí ás miñas espaldas. É un templo dunha religión que ni siquiera sabía que existía, que é a religión Bahá'í, ou Bahá'í, non sei como se di. O templo recorda un pouco a ópera de Sydney. En teoría é unha religión moi moderna, do século XIX, e o templo este creo que acabaron de construir nos anos 80. Ten 9 pétalos, é a flor de loto, ten 9 pétalos, e cada un ten 3 follas, me parece. Entón, non me importa, 27, se supón que ten 27 follas en total. Dentro é bastante sinxelo, entrei e non se pode gravar, pero é unha estancia bastante sobria e arriba hai unha especie de mini cúpula con un símbolo que debe ser algo que representa esa religión, que é unha religión que se aparta das demais religións e ao mesmo tempo di estudalas e aceptalas, e de feito aceptan a todas as crenzas, a toda a xente de todas as crenzas que quere vir a visitar o templo. Por desgraza, o templo está petadísimo de xente e é un agobio visitalo, tanto o templo como aquí nas aforas. Xa vedes os ríos de xente que hai. Tamén hai unhas lagoas, por desgraza tamén só se pode visitar esta parte frontal, un par das lagoas que hai máis alrededor, pero está todo pechado. Entón toda a xente se acumula, hai que sacar os zapatos, hai que deixalos nunha taquilla, é un pouco caótico, pero bueno, dentro que cabe están organizados porque hai unha marabunta de xente que é inhumana. Pensei que este iba a ser un plan sinxelo, tranquilo, pero non, tiven que facer unha cola moi grande para entrar aquí, e logo aquí hai ríos de xente, pero bueno, mereceu a pena. É unha cousa diferente, moderna, comparado con todo o antigo que visitei nestas últimas 3 semanas na India. Supoño que non se me está vendo nada porque me dá o sol.